Dale un forte aplauso que merecen, Aula de percusión da Escola Moderna de San Sadurniño. Xa temos moito futuro. Somos unha escola de música moderna, pero sin olvidar as raíces, Empezamos cun tema en galego, faremos moitos temas en galego, porque o primeiro que temos sempre que ter en conta onde estamos, que non somos a nosa identidade. Queremos que dentro de nosas versións o galego sea tamén importante, porque se o é, e temos que defender a nosa cultura e o noso idioma. Como eu fago cada noite con Roy Casal, que foi a ver que tuve aquí primeira vez en San Sadurniño, aquí con Roy Casal, facendo música en galego, pero con uns toques modernos, Así que somos os novas Tonsueiras, por aquí pronto, Gracias. Bueno, temos un montón de actuacións moi variopintas. Hai artistas que tocan de forma individual, pero se esta escola ten algo bo, creo que é que hai unha gran unión entre os veciños, entre a xente que ven a participar, que están salindo xa pequenos grupos, pequenos grupos. Temos un grupo que se chama Cans de Palleiro, que vos enseñarei ao final, pero van salindo pequenos grupos donde pronto levarán o nombre do Concello de San Sadurniño a moitas festas e a moitos eventos, estou convencido. Tamén temos solistas. Como non, eu estou encantado de estar aquí xunto con o meu equipo, que eu creo que se eu digo, é moi fácil ser entrenador do Real Madrid, non sei se é fácil ser entrenador do Real Madrid, pero eu teño o mellor equipo do mundo que me fai ser moi fácil levar esta escola, que son meu amigo Diego Vieito, batería. Temos aquí afinando a guitarra Andrés, e me llaman dereita, tamén no control do sonido, Carlos Toimil, ali aquele home atrás con barba. Que cada vez que vimos facer un evento, facémoslo como os camímos xeo que se viera a tocar a lo que sei. Que fora, máis ilusión cos do programa, seguro, digo xo. Porque temos ilusión, por qué? Porque primeiro sabemos que os nenos e a todos que van tocar pero é unha experiencia moi bonita porque é algo que non fan de forma habitual. Segundo, que para nós como profesores ver como evolucionan, ver como van mellorando é, de verdade, a cousa máis gratificante. Eu sempre que veño a San Sadurniño, sempre o digo, e sempre o dicen, eu veño a visitar amigos que facemos música, que iso é maravilloso. E veredero, que o que digo vai estar reflexando en todo o que fagamos. Como non, agradecerlle ao Concello, vale? Este proxecto empezou fai 2 anos da man de Amparo e da man de Guti, vale? Agradecido eternamente e tamén agradecer que agora, día de hoxe, siga continuando gracias a Celestino, Araceli, Manel e a cooperación, porque unha cousa empezase, vale? O difícil non é empezar, o difícil despois de empezar é darlle esa enerxía para seguir funcionando. Eu creo que hoxe é un reflexo de que a Escola de Música Moderna de San Sadurniño é presente e futuro, porque a cultura non ten precio, a cultura sempre será unha inversión para o povo. Encantado de empezar contigo, Amparo, e encantadísimo de seguir con vos, que espero que sexa por moitos anos, de acordo? O exemplo está aquí, auditorio xeo. Se non fai falta que nas listas, sabedes que falo bastante ben. Eu vou me empadronar San Sadurniño. No, pero hai que ser agradecido, vale? Agradecido por todo, de corazón, e facerme sentir, sobre todo, como un veciño máis nesas festas que facemos de cine, que facemos as foliadas ali con canto de taberna, e gracias porque cada vez que veño por aquí, tanto eu falo de a min falan o alcalde igual que fora veciño, igual que tal, falame como se me conoceran de fai 10 ou 15 ou 20 ou 30 anos. É unha maravilla ver a humanidade que ten este pobo e a unidade que ten. Estou de verdade sorprendido. É a única escola que teño donde hai a mesma xente ou máis de xente maior que nenos. E veñen todos ca unha ilusión maravillosa. E digo, a boca grande, orgulloso de vir a San Sadurniño. Así que espero que vos sigades tamén tan orgullosos da xente que tedes aquí, que vamos demostrar que cada día e cada ano fan maravillas. Vamos a empezar como os máis peques, vale? Isto irá crescendo, que como ten que ser na vida, vamos pouco a pouco. Eu presentamos un rapaz que tuvo mala suerte, iba a decir a mala pata non, a mala man, de antes do festival que é romper un brazo.
ven aquí. Vamos a dar un fuerte aplauso a Diego. Diego de Castro. No, Diego no, no. Sí, Diego, sí, Diego, sí. É como se un con el duelo e gañou. Diego, ven aquí. O que ten a marrote, outro saberedes, vades flipar. Diego, claro, ainda por encima, sendo pianista, a man dereita, un fastidio. Que nos inventamos? Bueno, ele vai tocar a melodía ca man esquerda e aquí o fenómeno, que é o seu amigo, vai acompañar, para acompañarlo, sí. Bueno, eu xa solo que queira tocar estando lesionado, que veña ca mi lesión, eu creo que merece un forte aplauso ao noso amigo Diego, verdad? E vamos a empezar así, os solistas, un a un, e de momento empezamos con este tema, Himno a la Alegría. Verdad que ten mérito, moito mérito. Felicidades, campeón. Bueno, este ten dúas mans, pero parece que ten 4. Empezou este ano. Teño a Soraya contentísima, que sí? Sí, estás contenta? Oye, quen está contento con ir á escola? Que levanta a man. Estou botando a mano de arriba, que senón vamos botar abaixo. Quen está contento vindo á escola, sinceramente? Que levanta a man. O resto público, non vídeos, claro. Moi ben. Pois, digo isto, porque ten que ser un orgullo, verdad? Empezar tan pouco tempo, é verdade. E descubrir rapaces con tanto talento, vale? E este é un deles. Noso amigo Diego de Castro García vai tocar nada máis que nada menos que de Mecano, Hijo de la Luna. Vamos a ir mirando varios timbres, como hai moitos instrumentos que tamén cambiando de sonido. Escoita se van abaixo? Sí? Si se escoita mal, verdade que el de barba, vale? Decide algo.
Quantos se ven? Vale. Vamos a ir, como dixe, primeiro cos máis pequeniños, cos instrumentos individuales, para acabar cos grupos. E vamos a invitar agora a subir. Bueno, vamos facer unha aposta, isto está sin ensayar. Vamos ver as novas promesas e as futuras promesas. As novas promesas é Amador. Onde está Amador? Amador! Ven para aquí, Amador. Dalle forte máis Amador. Novas promesas da Roca Roca. E a futura promesa é Aitana. Onde está Aitana? Ou Valentina, non, perdón. Valentina, te toca. Sí. Bueno, nuevas y futuras promesas. Que nos ensayos vimos que tocaban o mismo tema e dixemos, bueno, vamos a ver que pasa se juntamos os dous. Pode pasar que cousa. Bueno, importante é pasando ben, verdad? Vamos a acomodarnos, vale? Ángel é o home mellor peinado de toda a escola. Non teño un forte aplauso. Malojado ou regalo por aí? Olha, eu sempre digo unha cousa, o que non me conoce dirá, este tío ten unha cara, eu sempre fago todo en clave do humor. Creo que na vida reírse é a medicina maior que pode haber. Digo do corazón. A veces me falta unha copa de viño para animar, pero eu creo que reírse é a mellor medicina que hai. Por eso, cando digo unha cousa así, oye, fago sempre con todo amor, con todo respeto, con todo cariño, é porque sai confianza, de acordo? Así que non, eso. Estamos listos, non? Sí? Vamos con el micrófono. Bueno, van a tratar de tocar un cachiño de Smoke in the Water. No sé si se dice bien en inglés. On the water. Bueno, en inglés estoy de delante. Deste un repaso amador. Deste un repaso amador. Vete aquí, vete aquí, vete aquí, vete aquí. O máis importante tamén despois que é o produto. Se queres cantar unha canción, queres cantar unha canción? Vale, vamos a seguir. Temos aquí un madriño, canto nos queda. Afortunadamente, que maravilla. Vale, estou buscando, había un home, vamos a ver, pero antes vou invitar, que hai xente que ten despois compromisos, pero vou invitar primeiro, vale, un instrumento que ainda non escoitamos, é un instrumento de vento, é o único instrumento agora mesmo que temos de vento na escola, vale, o instrumentista chamase Mario, non sei onde está ahora mesmo, non ves, aí está, Mario, venga, un forte aplauso para Mario. Ele toca o bombardino. Todo o mundo sabe que é un bombardino, non? Mario, tranquilo, eso ahora te podemos decir. Toca o clarinete, vale? Clarinete, de acordo?
e vai tocar unha fracción dunha banda sonora que se chama Piratas del Caribe, verdad? Vouche por a trillo. Esta de aquí, mira, Vieto. Así, pero... ¿Qué quitas así? Retiramos así, para. Que maravilla. Bueno, vos ahora vou presentaros un home que tiña que dixo mira, Xoan, ás 8:30 teño que marchar, que teño que firmar un par de contratos de unhas libras que vendín. Que hai cartas son Sansa do Niño, mi madre. É o home, a ver como digo isto que sone ben. Claro, que máis huevos me dá? Bueno, non, véndemos. Bueno, de verdad, foi presidente da Asociación de Cans de Palleiro, ten galiñas autóctonas, non, Juan? Tío, depois un pouco no contra mellor se queres. E a verdade é que cando vou para casa e fago unha tortilla, aparte de acordarme de ti, digo, que maravilla de xente en San Sorniño, que teño de todo. No de cine, teño ron, e máis boviño. Con Juan teño huevos, maravilla. O outro día unha señora trouxe uns chourizos. Bueno, maravilloso. Juan, invito a subir. Juan Carlos, dadlle un forte aplauso. Aparte, eu non sei se o que vou dicir é correcto, pero Foches, dadlle un forte aplauso. É un tío super serio, que para mí. Foches ou eras doctor, non? Algo así. Bueno, médico, que sempre lle pido consellos, fago todo ao revés. Non podes beber, non podes comer, non podes facer nada, pero bueno, pasámonos moi ben. E Juan Carlos tamén empezou este ano, e bueno, de verdade, é unha maravilla, un descubrimento máis. Sabedes que somos unha escola como ten que ser, multidiversa e cultural. Aquí non hai edade, aquí a edade non hai límite. Aquí o que queremos é que todo o mundo con súas inquietudes veña. E é sempre o que estamos vendo. Nenos, non tan nenos, aquí non hai vellos. Aquí hai vintás, vale? Só a roupa é bella. Aquí somos nenos e vintás, verdad? José, vamos alá. Permitides un momentinho, eu fago con Juan o mismo que faía con meus consellos, facerlle pouco caso. E o resultado é o que é.
para unirme ao agradecemento e a felicitación e a iniciativa dos responsables do Concello por esta Escola de Música Moderna, e agradecerles que manteñan esa ilusión. Por suposto, agradecerles aos profesores que teñen a paciencia e a voluntade de aguantarnos. E, por suposto, agradecer ás familias, que en uns casos teñen que andar carretando nos que non teñen medios propios de automoción, e en outros casos, non quero señalar a naide, teñen que aguantarlos na casa de cando en vez, como ocorreamos ao final. Moitísimas gracias a todos. Bueno, Juan Carlos, vémonos, amigo, vale? Cando fan as saudas leiras, me avisas para o porcentaxe que falamos. Vale. No, de verdade, dadle un forte abrazo a Juan Carlos, que o sinto moi bien, e non le pienso que marcarse. Pois, ahora, despois de San Carlos, vamos a invitar a unha das máis pequeniñas da escola, das máis pequeniñas, que a última vez tuvo algo de vergonza de tocar, pero esta vez vai tocar. Onde está Aitana? Hola, Aitana, amigo, un forte abrazo para Aitana. Aitana Pica, vai tocar, aquí, maravillosa que te veo. Aitana, saludamos ao público, que bello. Saludamos ao público. Ole. Ostras, que saludo. Moi ben. Pois Aitana vai tocar Mary. Dile todo el mundo cantos anos tes. 6. 6 años, ¿vale? Maravillosa. E tengo que decir que eu sempre a súa mamá. Tengo que agradecer a súa mamá porque trae aos tres a música, aos tres menos, Son tres, non? Ou cantos? Tres. Vale, tres. Trae a Mario, trae... E vemos a abuelo tamén. Son 4 dunha mesma familia vindo e non viven aquí, pero veñen a formarse con nós e estamos contentos. Que tal con Andrés? Pórtese ben, non é verdad? Agora non nos oen aquí. Seguro? Bueno, entonces vamos a dar un regalo despois. Felicidades, dadle un forte aplauso. Bueno, ahora hay que escuchar un pouco de baterías, non? Temos montadas e vamos a empezar tamén a sección de baterías. Depois volveremos ao piano. Queda moito ainda por mallar, como suele dicirse. E agora vamos a invitar a que conozcades, bueno, a que escoitades a Nicolás Ferreiro. Onde está Nicolás? Onde vai? Dale un forte aplauso. Saludamos, Nicolás. E vai tocar un tango que se chama I Love Rock and Roll. Vamos allá.
Vamos a seguir con las baterías y ahora vamos a invitar a subir al escenario a Daniela Pardo. Un fuerte aplauso para Daniela. Daniela, saludemos al público. Vamos. ¿Cómo saludamos al público? Le voy a tocar We Will Rock You. ¡Qué maravilla! Así me da gusto. Vou consultar aquí cos meus colegas. Vale, estamos consultando a ver que vai. Van tocar todos así aquí, pero ahora mismo vai a tocar a subir ao escenario noso amigo Esteban Pita. ¿Dónde está Esteban? Dale un fuerte aplauso. Que o irmán de Mario, el irmán de Cana tamén, o sea, que maravilloso. E vai tocar un tema que se chama Pum Fum. Creo que é así. Ai, ao revés. É como leo Pum Fum. Non me supongo inglés. Hai que poñer clases de inglés, non decirme, ai, xa, non, tengo que... Pum Fum, é punto. Eu leo o que está escrito. Bueno, disfrutade con eles. Funk. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Toca. Maravilla. Vale. Vamos
a facer unha máis moderna e depois vamos a mandar algo un pouco tradicional. E entonces vou invitar, aproveitando que estamos con baterías, a unha rapaza que toca xenial, chamase Paula. E onde está a nosa amiga Paula? Onde está? Aí está. A ver como digo isto. Stay alive. Díxelo ben, saludos. Ole! Saberedes que maravilla. Saberedes que maravilla. Saberedes... Bueno, creo que estamos todos pasando ben, ¿sí? Todos deixando os, digamos, os grupos ao final, saberedes que en ano e media na escola fomos capaces de facer xa agrupacións e vades de que quedar contentos. Hai moita niebla, non? Ahora mismo. É para que luzca, Bueno, huele mal? Como que huele mal? Seguro? Cajo na leche. Hai que botarlle colonia. Bueno, estamos listos? Sí? Dalle un forte aplauso outra vez para animala,
maravilla, que maravilla. Tens que marchar, ou aguantas un pouco? Tens que marchar. Aguantas un ratito, a ver a tu hermano, sí? Bueno, bien. Entonces antes vou invitar, bueno, hai unha pianista maravillosa que descubrín aquí, que ela gusta moita música clásica, aparte canta genial. Non se pon nunca nerviosa, sempre foi perfecto. Chámase Regina e pedimos un forte aplauso para Regina, que é maravillosa. Ven Regina por aquí. Sube, sí. Regina, claro, ten un piano na casa e está acostumbrado... Ven por aquí, corazón. Mira que chica máis guapa, Teño unhas alumnas maravillosas. Ven por aquí. Regina dice, Juan, é que aquí onde sale na casa sale. Dice, o mismo como profesor. No, é verdade. Está acostumbrado a ter un piano acústico na súa casa e aquí é un pouco máis difícil. Pero bueno, de verdade, prestad atención, porque ten moito talento, fai no sinal, estou super contento. Toca o que queiras. 2, 3, o que te queiras. Vale? Disfrutamos con Regina. Vale? Vamos a dar. Muy bien, así me gusta. Arturo. Vale. Vamos a presentar, bueno, creo que es muy conocido aquí, ¿no? Conocemos todos a Arturo, ¿verdad? Arturo faga o que faga, esté onde esté, creo que faría amigos así, bum, en 2 minutos, en un. Porque eu desde que conocí xa son seu amigo. Igual que de Jandro, e algúns máis, de súa pareja, José, e tal. É desta xente que ten un don especial, que sabes que é un corazón que non cabe no auditorio. Sin duda. Son... No, vou te mencionar un pouco, para que é sensible. Ben, é destas personas que che digo, Xoan, estou na casa con un botella de legendario, ven facerme unha visita. Ou a súa casa. Teño unha confesión, unha paella, un pouco montada. Fai paellas, fai de todo. É verdad, é un das personas de verdad que é un descubrimento. Cando ves a un sitio novo que che fan a sentir como da casa, xa che digo, Arturo, falo dos que conocí ao principio, que todos xa con familia, pero dos alumnos Arturo, Jandro, foron 2 personas que ano pasado, bueno, fixerme reír e vir con cada día con máis ganas a compartir con eles de música. Hai unha palabra que dicimos nós que non vamos a dicir agora, non procede moito, non vamos a dicirla. Temos unha palabra morse, pero bueno, hai moitos bien, non vamos a dicir agora. Xa o lerei despois cando baixemos, vale? Mira como se lee aí.
Bueno, pero ahora ven aquí, no, ahora fora bromas, a pesar de todo, que é complicado, ten, pois, ten profesor, ten un montón de proxectos, ten onde está? Facer evolucionado o seu negocio, en Ferrol, eventos de boda, de divorciados tamén, do que faga falta. Eventos en xeral. Bueno, lévase moito eso, eu vou montar un grupo para tocar despedidas de divorciados. Que ahora cásanse e divorcianse rapidamente, verdade? Bueno, pois Arturo, de verdade, xa se vai tocar un tema, vale, que para mí é precioso, a él encantoulle tamén, como non, que xa tocaron antes, pero cada un toca co seu estilo, co súa sensibilidade, por lo cal, hijo de la Luna, hijo de la Luna. Bueno, falando de personas especiales, que hai un montón, que eu vou descubrindo aquí na escola, unha das personas máis especiales que creo que non é só para mí, senón será para todos os vecinos, verdad? Miña amiga que ven aí, conocedes? María Teresa, verdad? Conocedes, verdad? Bien, bien. Ella siempre viene con su novio a la escuela. ¿Dónde está tu novio? ¿Dónde está tu novio? A ver, que se levante el novio. El novio. Ahí está el novio. Yo siempre hago de broma. Mi ex como carajo, cajón me daba. Bueno, María Teresa estuvo una semanilla sin poder vir, que estuvo un poquinho pachuchiña, vale? Entonces se dixo Xoan, eu quero ir porque quero verche, quero despedirme de ti do curso e tamén pois quero darche unha aperta, quero que todo o mundo pois mandarlle unha garima. María Teresa, sabedes que aparte de ser unha gran muller, é unha gran poetisa e ten un libro maravilloso que a mí me regalou e pude leer e ora vai querer compartir, porque a Escola de Música é unha escola, un espazo cultural onde cada un expresa a súa sensibilidade como lle guste, pois ca música, con poesía, con baile, vale? Entonces vai nos dedicar unhas poesías, vale? Estás animada? Sí? A que le dedicamos, María Teresa? A todos? Maravilloso.
Lucía e o Andrés. Vou recitar unha poesía sobre a migración, porque a mí non me gusta que a xente teña que emigrar por forza. Gústame que viaxen, pero non que migren. E di así: maldita emigración forzada, flores pisoteadas, xardín solitario, ollos en vaguas. Xa non éramos os mesmos, nin ti nin eu. Longo inverno de tristura que non remataba, camiñantes solitarios. Xa non éramos os mesmos, nin ti nin eu. Forastón desfeitos por normas ríxidas e egoísmos. Xa non éramos os mesmos, nin ti nin eu. Pobres marionetas sen recursos, pobo asaballado. Xa non éramos os mesmos, nin ti nin eu. Xa nunca máis fomos os mesmos, nin ti nin eu. Acordándome das mulleres que tanto traballaron aquí en Galicia, en todo o mundo, claro. E titúlase así: Rebenta a mordaza. Mordaza de ferro a labrega ten, mordaza de ferro que ten que roer. Traballa e traballa só para comer, labras, pregas, planchas e faz de comer. E a terra florece porque a faz florecer. Rebenta a mordaza que forza ben tes, rebenta a mordaza antes do atardecer. Para os nenos. Os nenos de todo o mundo lemos no meu corazón, e con eles xogo a roda na miña imaginación. Daríalles que sei eu, daríalles todo o ceo para poñerlles de mantón, o sol para quentalo sempre, e a lúa cando está chea para facerlles de balón. Vivan os negros do mundo, que son a miña ilusión, negros, blancos e amarelos, levos no meu corazón. Que vos parece? Aquí é unha maravilla. Veño dicir unha cousa, que iba a tocar o piano, pero contas un poquinho, pois para tocar o piano, pero depois de cantar, se tamén vas de ler, vamos, vale, por iso vim aquí agora. Millor non meter a pata. Metémola toda, non te preocupes. Ya. Bueno, seguir, eu estou aí escoitando, estou disfrutando Podes ler contigo. un poquinho máis. Podes ler o que queiras, que é tua casa, que non é miña. Vale, Que mandas é de ti? todos, é de todos. Isto é para a mocedade. Desde o meu pouco saber, intento facer poemas, algo que lle axuda a xente a fuxir de algunhas penas. Aunque moito pretender chegarvos ao corazón, dígovos nesta ocasión, esquecede as vosas penas, non perdades a ilusión. Rídevos, mozos e mozas, cantade un himno ao amor, deixad as vagas pa logo, que xa vos virá ocasión. Os anos da mocedade hainos que aproveitar, que pasan como unha nube que xa non volve a pasar. Loitade para que esa nube sexa radiante como o sol, que brille nos vosos ollos e tamén no corazón. Rídevos todos xuntiños, cantade un himno ao amor, e aproveitade esa nube, porque a miña xa pasou. Son
lamentos dos emigrantes. Eu fui emigrante tamén e sei que malo pasaba a xente tamén neste sitio. Entonces acordábanse da gaita, acordábanse de Galicia, de todo. Entonces decían así: ai gaita, miña gaitiña, só ti fasme chorar, gaita da miña terriña, da terriña dos meus pais, dos meus avós e parentes, quen te poidera escoitar. Para que goce a miña alma, para que ría a miña nai, de ver os seus fillos xuntos na súa Galiza natal. Para que os meus fillos se críen aos teus sones no meu lar. Para iso, para moitas cousas, para moitas cousiñas máis, que ti ben sabes as penas de quen lonxe ten que estar. Ai gaita, miña gaitiña, quen te poidera escoitar. Das nosas letras son moi importantes, aunque moita xente pense que non é así. Día das letras galegas, día de festa sin par, día de loitar xuntiños para ver de non arrolar. Foguetes que retumbaron no teu ceo, miña terra, foguetes que me dixeron: vivan as letras galegas. Vivan os paisanos todos, os labregos, as leiteiras, que viva San Sadurniño, orgullo da nosa terra. Festexemos, compañeiros, o Día das Letras Galegas. Loitemos todos xuntiños por amor á nosa terra. Repicade campaniñas, capaz da nosa iglesia. Repicade campaniñas, o Día das Letras Galegas. Mandamos unha máis? Sí, unha máis e xa está. Eu quedo escuchando de toda a tarde, pero... Bueno, non quero cansar tampouco. Estás cansados? Acá non maravilla escoitada. A que sí? Vamos a dedicar unha máis, vamos a dedicar a parte de todo o mundo, a tu novio, a quen máis. Bueno, todo... Non sabes que me vas a dedicar a como? Pues é logo. Ai, bueno. Xa está. Que tú y yo somos novios musicales, que estamos muchas tardes juntos. ¿Qué te lo pasa en la casa? Eu estupendamente. ¿Seguro? Asegurísimo. Ahora conto contigo. Home, se Dios quer. ¿Verdad? Se me deixa. Si de arriba. Somos mandos a dormir. Eu conto contigo. Ai, pero... Se non voy verdad, Non lles fago caso. Non te Vale. preocupes. María Teresa é un canto de muller, vai dedicarvos unha poesía máis e espero que dies aguantado hasta o final que temos un regalo para ti. Tamén, non? O regalo de toda esta xente que teño aquí. Este é o mellor regalo que temos todos os artistas. Que máis poido pedir? Sin duda. Nada máis. Pois vamos a mandar unha máis, de Un acordo, regalo. corazón. Sí? Bueno, pois vou ler esta porque eu nací na Rubiña, non sei se alguén de vosotros sabe onde é Rubiña. Sí? Bueno, pois eu nací na Rubiña, algo polo século pasado, xa choveu. Entón, fixenlle esta poesía a miña casiña, que non era miña, pero le digo así: Rubiña dos meus amores, terriña donde nacín, naquela casilla bella coa súa horta, o seu xardín, o seu hórreo, o seu palleiro, a súa eira para mallar, a súa parra, o lavadeiro e o forno de cocer o pan. Casiña dos meus amores, pedriñas donde nacín, que aunque nunca fuches miña, sempre miña te sentín. Rubiña dos meus amores, terriña donde nacín. Pois, a verdad que despois de... Verdad, é unha voz... Hai cousas na vida, non? Que sin pedilas, o sea, fanches levarche a un estado de ánimo
como de, non sei, eu teño ahora mismo un estado de decir, guau, que sensibilidade, que bonito, non? Que bonito é a voz. Que bonito é cando unha persoa ten arte e fai as cousas con corazón. Que a música é un arte, sin duda, xa sabemos. Recitar tamén, escribir. María Teresa, eres miña heroína. Non sei como se dice, vale? E conto contigo o próximo curso. Non me rendirei, penso que tocaron. Seguro que sí, estou convencido de que sí, vale? Entonces, eu penso que eu quero dar outro aplauso, que merece. De verdad, de verdad. Bueno, pues después de este momento tan, para mí, personalmente, moi bonito, moi emotivo, vou vos invitar a escoitar. Vamos a facer algo tradicional. E vou invitar a mon amigo Casabella, que está por aí atrás. Vamos a dar un forte aplauso. Casabella, pero menudo Casabella. Ok. Chocas de aí. Bueno, que vos de dicir? Relación de mellor que min. Unha pasada, o comprometido que está, xa empezou o ano pasado, este ano sigue. Vamos facer, despois das verbas que fixo en galego, algo tamén que é noso, non? Que forma parte do noso folclore. Vamos facer un paso doble, vale? Vamos facer moi acústico, porque dicen, esta é unha escola de música moderna e diversa, facemos de todo un pouco. Por lo que vamos facer un paso doble, onde vou tocar o saxofón soprano e este caballero a batería, non o tambor, a batería, que é máis difícil, que vai acompañando con bombo e con todo. Estamos listos? Vamos a ver, jefe. Somos moitos, pois non que hai actuacións. Me gusto. Vou ir co última edición de piano antes do último tema, solitario. A última edición en solitario. Eu creo que, bueno, dale un forte aplauso a Jandro, conocedero. Ven aquí, Jandro. Ven aquí. Ahí está. Jandro, ¿cómo? No me pongas nervioso. Ya
xa estás. Da igual. Jandro bombero, sabedelo, non? Se non sabedes, só sabedes. E foi o artífice da máquina de fume, menos mal que bombero. Bueno, Jandro é bombero. Pero aparte de ser bombero, que iso é unha profesión que se dice moito dunha persoa, aquel que quere ser bombero é unha persoa que está comprometida para salvar vidas e para facer cousas que outros non seremos capaces. Bueno, creo que é unha profesión que temos algúns amigos en común que se dedican a esta profesión, vale? Entonces, aparte de eso, de facer a súa profesión, que seguramente é maravilloso, polo que teño escoitado, é unha persona super comprometida con todo. Un día chegou unha clase, eu non estaba borracho, estaba ben, sí. Un día chegou a clase, en serio, e dixo-me, Xoan, montei esta canción. Eu cando vexo tocar, digo, este tío é tremendo, montou un tema de banda sonora de Piratas del Caribe que diseñou Jandro, tens que tocar isto. Van a flipar. Van a flipar. Porque é verdade que aí non teño ningún mérito eu. O único mérito que podo ter quizás é animalo, que toque e que pase ben, como os demais. Me corregía, Bueno, son un poquito. Pero diste tú todo. Non, ten moitísimo mérito. Como unha persoa con ganas, con ilusión, e sobre todo eso, con ganas de traballar actitude, pode conseguir tocar o que vai facer agora. Jandro, ahora na cagues. Bueno, estoy más tranquilo en los incendios, Si non? Un fuerte aplauso para Sam. Dice que retumba moito abaixo. Canta co sonido. Carlos, se ves que retumba moito abaixo, quita xente de todo, Jandro. Atrás a mellor non retumba tanto. Vai ser un pouquinho se queres, porque está ben fuerte, vale? Venga.
O que faga mellor que sube que todo. Que lle digo? Bueno. Foi máis tranquilo na asistencia. E máis, vou dicir unha cousa. Pensade que todos os que están aquí sacando os profes son todos alumnos, non son profesionais. Casi non están habituados a subir un escenario, non están habituados a escoitar por monitores con a clase diferente, a ter público. Eu creo que se alguén ten méritos sodes todos vos os que estades tocando aquí, tedes un meritazo increíble, porque eu, a primeiras veces que fun a tocar, temblaban as pernas tamén. O sea, que felicidades a todos, maravilloso, vamos, a todos e a todas, de verdad. É super difícil. Como decía un profesor, desde baixo veste todo de outra maneira, é verdade. Bueno, agora vou vos presentar para min tamén, é que claro, digo, amigos, ten amigos todos lados, pois sí, outros amigos que teño. E isto para min dá un mogollón de envidia, o xa, mira, os teño aquí a miña muller, a conocedes, non? Cara, ponte de pé que che vexen, que estás... Que vamos ser papás en octubre, ponte de pé. Ponte. Por que digo isto? Pois se teño que a miña muller levo 14 anos aguantándoa e ela aguantándome a mí. Non, levamos 14 anos, verdad, que ben, moi contentos, moi felices. Despois presento a un que queira conocer en persona, que é maravillosa. Bueno, con isto quero dicir, se eu teño envexa dunha parexa, envexa de dicir, o Sallao pode facer o mismo, son meus amigos Antonio e Pilar. Envexa sana, totalmente. É maravilloso vir como veñen os dous a clase, como tocan os dous xuntos, como fan actividades xuntos, como, a verdade é que eu quedo encantado. E eu saía ao día de mañán, cantos anos levades casados vos, rapaces? Pero levades moitos anos casados, non? Un montón, toda a vida prácticamente, non? Eu creo que Antonio e Pilar, para min, tamén son unha motivación para decir de que a pesar das dificultades, a pesar de todo, é bonito loitar e construir un futuro xuntos e ter pasións iguales, vale? A miña muller gusta de comer, eu fago de cociñar. Temos tamén mesmas pasións. E eles dous veñen a batería, aparte de ser extraordinarios, sempre, como todos que estades, eu quero que vades alucinar co ben co fan. Antonio e Pilar, o escenario vosso. O escenario vosso, mis rapaces. Van tocar Ace the Tiger, de Rocky.
Bueno, veña, vamos, xa só faltan 5 actuacións, vale? Para que se alguén quere ir ao baño, pode ir ao baño rápido, porque as últimas actuacións van ser seguidas. Se quedan 5, vale? Para que sepades un poquinho que somos moitos e temos que escutarnos a todos, xa que sí? Tades ben? Tades ben? Eu, para o próximo curso, vou pedir un grifo de cerveza, que vou por atrás, e agua non me sabe nada, Aunque a muller tamén, parece que estamos embarazados os dous. Bueno, vamos a seguir. Onde está Andrés? No beso. Andrés, ven para adiante. Ven, un momentinho. Andrés é o que máis liga de toda a escola. E iso que é feo. É gordo. Ten labia, como director. Andrés, agótame unha mano. Bueno, por que te ríes, Ana? Quen é o máis guapo, Andrés ou eu? Non fa falta que digas nada. Bueno, eu estou super contento. Eu creo que moitos de vos hoxe vades a descubrir unha das mellores voces. E dixo, non, unha das mellores voces. Eu non sei se Vane, onde está Vane? Vane, corazón, onde estás? Ven aquí, Vane. Dade un forte aplauso a Vane. Eres de San Sadurniño, Vane. Onde eres? Ven aquí, Vane. Onde eres, Vane? Dos ou de que eres? Van aquí ao colexio e facemos aquí a nosa vida, o sea que somos de San Sadurniño, sentímonos. Por lo menos de San Sadurniño. Dale un aplauso. Bueno. Pois Vane ven a guitarra e esta non fomos capaces de convencela de que viñese a participar en iso. Agora vou, pero con todo, guitarra e voz. E vades a flipar. Bueno, eu flipei, a mí encantoume, e creo que, cando digo, creo que por algo. Vai facer varias cancións, primeiro vai facer un acústico con Andrés tamén, non? Non lle estropees, Andrés, a canción, por favor. Que se chama, que lle son Billie Jean. Cardiños, dale aquí rever, pon aí rever un momento. Cando digo poñer rever, sabe que significa? Te acosta? Hola. Non é como un eco? Sí ou non? Buenas noches, señora, buenas noches, señora. Esta vez que andou ben, correr. Ando fatal. Iso é como operaron, pero empeorei. Teño unha voz boa para chamar polas vacas, non máis. Pouco máis. Menos mal que vas a arreglar-te agora. Bueno, de verdad, vale disfrutar. Xa queda un poquinho, aguantamos, vale? Que depois hai que todos para a cena tomar ali uns cubalibres, uns pinchos, que temos ali todo preparado. A ver. Sí, perfecto. She was small like a beauty queen for the movie scenes. I someday could have been in another one. Who would dance and adore you round? She's a son of the world. Who would dance and adore you round? She was so my hair Billie Jean, cause it was scenes that he hated you turn. He's son of the world. Who would dance and adore you right? People always told me, be careful what to do. I'm gonna break your heart. A mother always told me, be careful what to love. Be careful what to do. You wanna hide, it's gonna drown. Billie Jean is not my lover. She's the girl. I'm not the one. The kid is not my son. She said, I'm not the one. The kid is not my son.
to mom. You can't other comes, 'cause we dance on the floor in your own. So tiptoe on the bars, don't remember we always did twice. People always told me, be careful what to do. I'm gonna break your heart. And mother always told me, be careful what you love. Be careful what you do. You wanna how you's gonna try. Billie Jean is not my lover. She's the girl who can climb up the wall. The kid is not my song. She says I'm not the one. The kid is not my song. Billie Jean is not my lover. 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 Si eu canto como Vanessa, salgo en todas as televisións. Vale, para flipar. Sí ou non, verdad? Vai, veciña, tendes, Pronto faremos un grupo para tocar nos locales, tipo leite con galletas. Cristino, non vas a contigo toda a leite con galletas, comidas ali no de cine. Ten a camiseta. Depois, mira, Jandro, tu hecho unha camiseta do alcalde, Andrés? Non te hecho unha camiseta do alcalde? Mala promoción, máis malo. Non aprendes nada. Darlle a xente o alcalde que xa me cago na leche. Bueno, Leite con Galletas é un grupo que ten Andrés, de verdad, chámase Leite con Galletas, que se poñedes en YouTube vídeos, ten aí camiseta Jandro, ves? Se poñedes en YouTube podedes ver que fan versións. Eu creo que esta voz encaixa moi ben ese grupo, Moi ben, moi ben. Falando de grupos, o meu compromiso con todos vos, alumnos, e con todos, cando falo, que daqui sacan formacións. Están saindo, e van sair. De feito, Andrés, como ti aquí és o director de guitarras, un segundinho. Aquí son moitos. Vou invitar a subir a Alberto, a Silvia, a Clara e a Ángel, verdad? Sí ou non? Aquí non están en flor, que tal que se tenga. Que non se me quede moi bien. Vale, perfecto. Vamos arriba todos. Este é un dos combos, Son grandes que estamos facendo. Vamos a preparar os instrumentos, que isto leva un puño de tempo para que todos estén cómodos. Bueno, Clara leva solo cantas clases, Clara? 3 clases. 3 clases. Clara é a filla de Amador. O Paco de Lucía de San Sadornino. Aí está. Clara leva solo 3 clases. Pero xa fai no genial. A parte viñeches de rockera total, diga, se me guste. Bueno, ahora contamos contigo, Clara, rock and roll a mazo. Bueno, estou falando un poquinho mentres, xa falo sempre, pero mentres están preparando todo para que non vas a... Bueno, como non, Silvia é unha maravilla, dou un forte aplauso a Silvia, que é unha maravilla de nena. E toca super ben. Ostras, camiseta de CDC, así, xa vas guai, se me gusta, moi ben. Bueno, entonces están todos. Temos tamén quen falta? Faltas ti. Estás animado? Esa cara da rock and roll, Si, puñamos... Vou aportar isto para atrás. Ahora sí estamos todos, non? Pois vou baixo, Ángel, a ver se funciona. Dalle outra nota aí. Funciona, ves? Aquí non hai nada de play, todo en directo, Aquí
aquí no hay nada de Playboy, Playba. ¿Estás listo? ¿Estamos listos? Ya que no está el todo, ¿no? Digo, sí que lo uso. ¡Vamos allá! Claro, uno primero. Vale, vamos a seguir. César, dime César, ya, Juan, dale caña que se me está acabando la batería, está acabando todo. Queda un pouquinhos temas, pero bueno, a ver se aguantamos hasta o final. Vamos con un tema máis, vale? Depois ven o último, Quedan dous temas, de acordo? O último un pouco pequeniño, a ver se aguanta hasta o final. Un forte abrazo a César que está aí tamén traballando, Toda a tarde que hai máis de sonido. Gracias, Que esta final vai formar parte da historia de aquí de San Domingo, de todos os vecinos, cando se vese algunos anos. Vamos con un tema que se chama WhatsApp Fata Vanessa, ¿no? Ese tema. ¿Dónde está Vane?
Ahí, vamos, Vanessa, corazón, vamos arriba. WhatsApp. Y después de esto, recta final. Último tema, que cuidado, saberedes, va a ser súper precioso.
de palleiro por escenario. Cans de palleiro por escenario. Cans de palleiro por escenario. Cans de palleiro, bueno, os que teñen que subir. Cans de palleiro por escenario. Que é cans de palleiro? Cans de palleiro é a primeira formación, primeira non, hai varias, pero a primeira formación, sí, vamos, cans de palleiro por escenario. A primeira formación que fixemos así con un nombre artístico. Somos os Cans de Palleiro de San Sadormiño. Un nombre, porque hai que proteger o autóctono dos Cans de Palleiro, tamén é unha raza autóctona, verdad? Como se ríen atrás, O nome non me gustou, Cans de Palleiro é precioso, a que sí? Sona ben, Cans de Palleiro. Por que? Bueno, algo cans tamén somos. Arturo, algo cans somos, non? Algo sí. Bueno, vamos a... Bueno, probamos que vaya todo, vai ao baixo, vai todo, verdad? Vai todo perfecto. Vale, Anxo foi se peinar, tranquilo. Vale, non me lío agora, porque depois ainda temos que entregar o título máis. Vamos a comenzar o tema, chámase O Son do Ar, de Lugar na Lubre, pero está arranxada por, entre todos nós, fixamos esta versión. Entonces, ¿estamos listos, chicos? ¿Sí? Veña, pues vamos allá, comenzamos.
E como non podía ser, empezamos con música galega, rematamos con música galega. Gracias a Sadorriño, Festival de fin de curso 2024, esperemos que sean moitos máis. Isto máis que un festival, isto é un concerto, verdade? Agradecidos a todos por estar aquí. Espero vervos o próximo curso. Despois, antes de nada, cando terminemos, invito a súa vida a facer a entrega de diplomas, vale? A todos sin aire, Dios mío. Facemos a entrega de diplomas, vale? Pero non podemos marchar sin antes mandarle unha carta da Casa Terriño, unha mollina dedicada tamén sobre non para todos vos, pero vos amigos de Cantos de Taberna, que están por aí, de corazón. Vale, esta mollina, viva Galicia, viva San Sadurniño! Gustamos? Cans de Palleiro, primeira agrupación secretaria da Escola de Música Moderna de San Sadorniño. E ahora sí, o premio que merecen todos os alumnos Secundillo, Araceli e toda a cooperación que quieres subir, por favor, para facer a entrega, vale, dos diplomas, que teño que ir buscaros e vou buscaros. Bueno, sí, baixade que vamos chamando, se queredes, vale? Facémoslo rápido, Sí. Quero que lle dedes, como non, un fuerte aplauso ao profesor de guitarra Andrés, profesor de percusión Vieto, e o galloso, presentador Xuan. Celestino. Bueno, ainda que me cambiou o nome varias veces. Bueno, moi boa tarde a todos e a todas. Foi unha satisfacción disfrutar deste concerto. Celestino Constantino parece ser. Pior foi a par que chamei na Clarice. A par que chamei na Clarice. Non ves que non puedo. Bueno, pues, perdón, son moitas cousas. Bueno, eu que sou a persona máis negada para a música, nunca dei dado unha nota, pero gustame como a todo o mundo a música. A aposta da clase de música moderna foi unha aposta que temos que agradecer a Amparo, que está ali detrás. Non creíamos moito nela. Cando nos presentou o proxecto este, é certo que non creíamos moito nela, parecíanos, porque é unha aposta importante para o Concello, unha aposta moi importante, que vamos continuar apoiando. Daqui xa se están empezando a ver os seus froitos, xa se viron aquí grupos, o último grupo xa non tiñan que tirarle da chaqueta un ao outro,
pararon todos acompasados. É unha satisfacción contar con alumnado con esta ilusión. Os froitos xa se ven e vanse ver moitísimo máis. Esperamos que po ano que ven pois sigan con este ánimo, con esta ilusión, pouco máis. Despois de escoitar estas pezas, pois, o que menos nos apetecerá será escoitarme a min decirvos absolutamente nada. Moitas gracias a todos e todas, gracias aos monitores por a súa implicación, veñen de moi lonxe, todas as semanas. Eu que tiven a oportunidade de escoitar a Leite con galletas, paja a pena escoitalos, a ver se veñen máis por aquí. Hai que animarse para cando hai unha festa, anímovos a que contedes con Leite con galletas, que paga a pena escoitalo. Vamos pasar a entrega de diplomas. Son máis veixiña que escondido. Vou vos ir nombrado e subide, por favor. Primeiro temos a nosa guitarrista cantante, Vane Pazos. Valentina Tenreiro Graña. Polifacética, porque aparte de pianista tamén é unha verdadeira poetisa, María Teresa Pouso López. Regina Cinzanovo. Guapa! Agora, Silvia Ferreiro López. Unha discípula de Filcones, aquí, Pilar Pouso Hermida. Paula Bouza Novo. Nicolás Tenreiro Graña.